Continuación, os alumnos e alumnas de cuarto A imos a presentar unha obra chamada O Merlo Branco. Nela cóntanse os problemas cos que vai atoparse un merliño por non ter a mesma cor que os demais da súa especie. Pedímosvos silencio e atención, esperemos que vos guste. Moitas grazas por asistir. Moi ben. A cousa comezou nunha fraga coma esta, nunha mañá soleada de maio. Cantaban os paxaros, o xílgaro, a rola, o cuco, o chasco e todos os paxaros. Que eran mogollón. Que habitaban naquela fraga, cantaban a eito armando un magnífico argullo. Naquela fraga había unha árbore. Unha sola? Que miseria! Seguro que as outras as cortaron para facer pasta de papel. Ou arderon nun incendio. Iso, o progriso, digo, o progreso. Non, tranquis. Daquela aínda había moitas árbores, pero a nós a que nos interesa é unha soa. Nesta árbore había unha pola, na pola había unha rama, na rama unha ramiña, na ramiña un gallo, e neste gallo un niño, e no niño estaba a señora Merla, buscando desesperada ao señor Merlo. Avanza Nodal pola banda esquerda, cambia para Lavandeira, que abre a portería contraria. Lavandeira para Poupa, Poupa para Andoriña, Andoriña para Cuco, que entra con falta. Pero o colexiado Caneo, señor Pallás, que está paxarado, non pía nada e aplícalle a vantaxe. Cuco, todo Cuco, Caneo dos contrarios, pica sobre Pepe, pega e Pepe! Como Pepe? Será gol! Golfo! Golfo! Pepe Golfo! Pepe Golfo! Demo, ese seguro que son eu! Pois claro. Que queres? Que queres, meu paxariño bonito? Meu amor emplumado? Menos conto. Levo 2 horas chamando por ti. É o teu turno. Se pensas que vou aniñar eu só, estás apañado. O fillo é dos dous, non? Pois temos que atender os dous. Así que xa estás subindo. Que duro e sacrificado isto de ser un pai responsable, colaborador e comprometido. Menos mal que mañá é o último día. Mañá recibirei a recompensa por tantas e tantas horas de estarme aquí co cu achantado. Mañá nacerá o noso Merlín, seguro que está a mí. Será a envexa de todos os merlos desta fraga. Todo negro de pés a cabeza. Non, así non é, de cabeza a pés. Recorcho emplumado, tanto ten. Pescozo negro, ás negras, patas negras, cabeza negra e peito negro. No. Cabeza negra, peito negro e cola negra. Sí, señor, como debe ser, un merlo feito de dereito, como a pai. Así, nestas cavilacións, fóiselle pasando o día a papá Merlo. Á tardiña cantaron os grilos, á noitiña croaxaron as ras, a noite, o silencio da noite. E á mañanciña cantaron os galos. E para o noso papá Merlo amenceu un novo día. Que amenceu un novo día. Recorcho emplumado. Que pasa? Eu non fun. Por onde? Quen? Chegou o día! Que día, que día? Ah, sí! María, María, xa está aquí, xa vai nacer. Corre, María! Unha patada! Acaba de dar unha patada! Futbolista, entón vai ser futbolista. Xa estuveron no campo co seu calzón negro, camiseta negra, medias negras e botas negras. Un puñetazo! Agora deu un puñetazo! Boxeador, entón vai ser boxeador. Xa estou vendo no ring co Co seu calzón negro, os guantes negros, os ollos morados. Mamá, papá. Meu filliño querido, por aquí como, que lle pasa a este? Merliño. Que fixera? Nada, ser raro simplemente. E así as cousas. O pai Dúzaro e desconfiado e a nai a garimeira protectora ata que chegou o día da muda da pluma. Xa. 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 Por fin, xa chegou a hora de que este meu fillo sente a cabeza e se deixe de grisalladas. Recorche emplumado. Pero que é isto? Estamos de cachondeo. Onde tal cousa se viu? Un merlo branco. Que indecencia, que desvergoña, que libertinaxe, que... Que culpa ten el, coitado, cada quen é como é. Cada quen é como é, e os merlos son negros, como debe ser, como está mandado, como é debido, como... Como non cales! Unha deshonra para a miña familia. Se meu tataramerlo levantase a cabeza, onde imos parar? Xa non se respeta nada. Un merlo branco, que dirán os veciños? Que digan misa! Recollo emplumado, ese non é o meu fillo, iso non é un merlo. E o noso pobre amigo non quixo oír máis. Non quería que os seus pais rifasen por culpa súa. Tiña que haber algún sitio no mundo onde ser branco non fose un delito. E foise, moi lonxe, moi lonxe, moi lonxe, iso, moi lonxe, ata que os pais... A min non me vedes! Eu berro, e berro o que me dá a gana. Que seguían coa súa liorta, botaron en falta. E o neno? Estaba aquí un pouco. Hai que buscalo! Neno! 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 Ven a máis! Non podo, estou rouco. Que? Que non podo, estou rouco. Así que rouco, eh? O que pasa é que non queres berrar. Sí, sí que quero, é que... Espera que te colla. Pero que fas? Pois foi pola túa culpa. Miña de que? Sí, túa. A culpa foi túa por ter un merlo así. O que hai que oír, espera, espera. Como se pon esta merda? Non son un merlo, non son un merlo. Daquela, que son? Unha gaivota. Unha gaivota? Claro, non ves que es branco coma nós? Tes o peteiro alaranxado coma nós? E as patas... En fin, as patas non as tes igual que a nós porque aínda es pequeno, pero cando medres... Unha gaivota! Viva, viva, son unha gaivota! Claro, como non se me ocurriu antes? Viva, viva! Isto... E que comen as gaivotas? Porque teño unha larica que non podo comigo. Peixe, as gaivotas comen peixe. Pero eu non sei pescar. Ven comigo que eu che aprendo. E o noso amigo seguiu a gaivota ata o alto dun penedo que había no medio do mar. Primeira lección, o ollo ben aberto, e cando aparezca un peixe, zas, botarse de cabeza. Comprendido? Comprendido. Ves algo? Sí, uf, atopo un monte de peixe por alá. Sí, pero esa é unha especie protexida. Alí hai un. Pois a por el. Quen? Eu? Claro, ti es o alumno e tes que practicar. Para quieto, non ves que unha bota? Unha bota? E iso non se come? Pois claro que non, iso tírase. Outro, outro. E isto que é? Isto... Ti nunca viches un peixe? Non. Pois isto é outra bota. Que bota máis rara? A moda, meu amigo, a moda. Cren que che atiro. Mira, alí hai un, alí, alí. Va, outra bota. Espera, este é un peixe. Un peixe? Pois era idéntico á bota de antes. Isto Si. Home, claro, porque era un peixe bota. Un peixe bota? Que raro, eu nunca oín falar dese peixe. Non hai peixe serra? Si. Non hai peixe espada? Si. E peixe martelo? Tamén. Entón que ten de raro que sexa un peixe bota? Non, nada. Pois a calar, ti fasme caso a min, que son o profesor. Alí outro peixe bota. Alto! Ese peixe bota non é dos bos, ese é dos venenosos. Hai que comprobalo. Pois era dos bos, si señor. Outro! Este para min. Alto! A túa licenza de pesca só che permite dous peixes por día. Queda confiscado. Son normas sanitarias. Comprendes? No, non comprendo nada. O único que comprendo é que aquí só comes ti. Eu non xogo máis. Nin eu tampouco, porque xa non podo coa barriga. Sabes que che digo que ti non és unha gaivota? Por que non? Porque pescas moi mal. Eu pesquei moi ben, pero ti roubaches a pesca. Mais ao meu favor, cando unha gaivota non pesca, rouba o peixe. Ti non és unha gaivota. Espera, dame outra oportunidade. E o noso pobre amigo, despois de tanto traballo, segue como antes. Ach, como antes non, agora estou peor. Con tanto mergullo, tanto baño mariño, ach, acabei agarrando un catarro. Cotorra? Quen dixo cotorra? Son a cotorra Pacorra. Vente comigo e verás que divorra. Quen dixo cotorra? Perdón, pero eu non dixen cotorra, dixen ach, catarro. Catarro? Catarro rima con barro, con charro, con guarro, con sarro. Ach, falando de catarro, no que vai de arro, pero en fin de ano, este é o quinto que agarro. Ach, Por que fala así, señora cotorra Pacorra? Porque son un poeta. Un poeta? Un poeta tolo da chaveta, fago os meus poemas como a min me peta. Un que non se meta, pero si se nota. É vostede branco. Branco inmaculado, como está mandado. Igual ca min, se cadrou son unha cotorra. Claro, seguro. Ti, unha cotorra, con ese careto de cateto analfabeto. Non me dirá que para facer eses versos hai que ser moi listo. Listo non, listísimo, listérrimo. Fareiche unhas probas para ver se aprobas e ingresas na escola de cotorras novas. Faga, faga, eu estou preparado. Con que rima camión? Camión rima con... Ademais de con que rima pelo? Con caramelo. Con que rima piña? Con veciña. Con que rima mundo? Con Facundo. De rimas podes pasar. A ver que soltura de lingua, como é que estás? Cala o chuco que canta o cuco, canta pouco porque está rouco. Rouco larouco, pinda pindica, cala marica que canta a cuca. A ver ti. Isto... Cala chuco... Dona Marígola cortou un tégolo cunha coitégula de zapatégulo. Botaba sangue por a freidora e amañouno cunha tendula. E aquel aguxante e cotorril concerto non daba acabado. Durou unha hora, hora e media, 3 horas, ata que o noso pobre amigo non puido máis. Isto non hai quen o ature. Voume antes de que me estupen os oídos. Non quero ser unha cotorra. Espera, espera, se non cho cantas che vai gustar, vas a alucinar. Espera que cho canto. No, isto non rima. Espera que cho canto. No, mellor, espera que cho canto. Non hai dereito que teña que aturar un todo isto simplemente por ser distinto. Non hai dereito. Ou si. En fin, a historia continúa. Coido que despistei. Que forma de cantar! Uaj, de cantar non, de cacarexar. Aínda estou abouxado. Está visto que non hai peor desgracia que a de ser branco. O teu problema non está en seres branco, querida nano, sen en seres pequeno. Hai que ser grandes, altos, fortes, agresivos e poderosos. Aprende a mí. Flamingo. Flamingo Rodríguez. Ti es un anaco, un cativo, unha froma, unha birria. Así non vas a ningures. Non estás a nivel europeo. E que podo facer? Catro cousas. Medrar, medrar. Medrar e medrar. Pero como? O como non importa, querido nano, o caso é medrar. Ti deixa sería ter un asesor de imaxe. Vou ter que entender. Cheguei á conclusión de que o teu problema non ten remedio. O teu problema é estrictamente estrutural. Estás absolutamente obsoleto. Que estou que? Fracasado. Competir ou morrer. Morrer. Eu prefiro morrer. É máis descansado. Morrer? Quen dixo morrer? Quen pronunciou esa suculenta sabrosa palabra? Morrer. Alí xa teño festín para vostede. Ah! Iso non vale, ti tiñes que estar morto. Iso pensaba eu, pero xa ves, non o estou. Ti quen es? Eu son un boitre disposto a pegarme un banquete de corpo insepulto. E ti? Eu? Iso quixera saber. Cando nacín, crin que era un merlo. Era o normal, posto que era fillo de merlos. Pero meu pai empeñouse en que non, por ser branco. Os merlos son negros, as gaivotas son brancas. Entón, pensei eu, serei unha gaivota? E tampouco. Tamén as cotorras son brancas. Podía ser eu unha delas. E tampouco. Despois chegou un flamingo, facendóse o triunfador, e quixo reconverterme, pero dixo que estaba obsoleto. Obso que? Como morto. Morto xa decía eu. Como morto, pero non morto de todo. Pois cando acabes de morrer avisa, que teño unha lorica que non me podo aclarar. Ata logo. Espera, non me podes deixar así. Non podo vivir sen saber quen son. Vivir? E pa que queres vivir? Co delicioso que é morrer. Quero saber quen son, quen son, quen son. Tranquila, non berres, que teño un sistema para averigualo. De veras, cal é? Eu coñezo os sabores de todas as aves e bichos mortais deste mundo. Deixa que probe un pouquiño da túa carne e direiche a que especie pertences. Non, non. Espera, espera, ao menos isto fago polo teu ben, por resolverche o teu problema de identidade. Xa, gracias, pero non me convence ese sistema. Veña, só unha probiña. Non. Un pé, soamente un pé. Nada. O dedo gordo do pé, polo menos. Nin tolo. A uña da punta do dedo gordo do pé. Vai de aí. A puntiña do dedo gordo do pé. Que non. Pois eu sen comer non quedo. Pois é o que me faltaba. Quería comerme, comerme. Está visto que iso de ser branco é do máis perigoso. Espero que por hoxe acabasen o sobresalto. E ti quen es? Eu? Unha pomba mensaxeira. As pombas mensaxeiras andan sempre dun sitio para outro, de aldea en aldea, de vila en vila, de cidade en cidade, de nación en nación, de continente en continente, de planeta en planeta, de sistema solar en sistema solar, de galaxia. Vale, vale, nin tanto lobo. Levamos noticias, mensaxes, recados, cartas, xiros, paquetes, certificados, avisos. Tanto, e podes con todo? Non hai problema, a metade pérdese polo camiño. Pois, que clase de paxaro que es ti? Eu? Iso quixera saber. Se cadra son unha poma mensaxeira como a ti, porque tamén son branca. Unha poma mensaxeira como a min? Ja, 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 ja. Por favor, non te pases como a min. Espera un momento. Puede que teñas razón. Iso hai que comprobalo. Comprobalo como? Hoxe fas ti un bo reparto. Toma. Estás preparada? Estou. En marcha. Tranqui, que eu te sigo. E así vai o noso pobre merlo branco por entre as antenas, chemineas, atravesando vilas e aldeas e seguindo coa vista pola pomba mensaxeira que descansaba estambollada ata que. Oes, se estás cansa, paramos, eh? Por min que non quede. Unha pomba mensaxeira nunca cansa. Depende de min. Mira que descansada estou. Non, nunca cansa. Avanti! Pero o pobre merlo branco si que se cansaba. Se xa non podía máis, comezaba a estar farto de ser poma mensaxeira, e por riba. Pois, eu non sei se serás ou non unha poma mensaxeira, pero o certo é que eu nunca fixen un reparto tan descansado. Así de a gusto. Ti o que queres é aproveitarte de min, é que eu fago o teu traballo. Está visto que isto de ser branco é un verdadeiro problema. Pero xa estou farto e voulle poñer remedio axiña. Onde vas? Espera, que aínda resta unha carta por repartir. Espera. Bon, que te zurzan. Toma. E que é isto? E a min que me conta? A correspondencia é inviolable. Eu marcho. Teño que avisalo. Por onde foi? Aquí estou. Unha carta! Para min! Dos meus pais! Queren que volva a casa. E o noso pobre amigo emprendeu a viaxe de retorno á súa casa. Neno, neno, vente para casa e xa verás o ben que vas a estar. Ven, ven, que aquí todos te queremos. Volve, fillo, volve. Neno! Aquí estou, pero sigo sendo branco. Non, oh, non, ti es como es, como tes que ser. Voas como un merlo. Si. Cantas como un merlo. Si. Comes como un merlo. Si. Pois entón eres un merlo. Pero son branco. Recorcho plumado, que máis dá branco ou negro, verde ou azul, amarelo ou vermello. Para ser eu, teño que ser negro Para ser ti, tes que ser branco. E os dous somos merlos, non? Pois ben, unha aperta. Para celebrar a chegada do noso amigo á súa casa, celebrouse unha gran festa. Todos os xaros da E todos os paxaros da fraga acudiron a ela. Os altos e os baixos. Os gordos e os flacos. Os negros e os brancos. E todos bailaron. E todos brincaron. E todos cantaron.